actuar e que non se interrumpiren as clases, por tanto, acción e innovación no eido da xestión cultural e detectar as posibles formas. O seguinte que vai funcionar e o resto das reformas están rematadas en maio. Por tanto, incendio... Balance peche, por tanto, darlle o visto bo a distribución, por outra banda, máis numerosa, que se fixo por parte da Consellería Rural de cartos destinados ao agro galego que derivan da política agraria común, da chamada PAC, que siguen sendo fundamentais, de aí a nosa reivindicación, para o seu mantemento no seguinte período económico, decía fundamentais para manter e modernizar o noso agro e mellorar a calidad de vida no rural. O peche da distribución a que se dimos o Ostobó amosa que a Xunta mobilizou en 2025 unha cifra, como decía, récord de cartos provenientes da PAC, 407 millóns de euros de fondos agrarios europeos, con dous grandes grupos de distribución. O primeiro, 184 millóns de euros, son os que se destinan directamente a axudas para persoas que traballan no agro, axudas de carácter persoal. E así, 22.000 gandeiros e agricultores galegos recibiron fondos da PAC, 184 millóns, que foi un 5% máis do que recibiron estas axudas que teñen carácter persoal, 5% máis no 25 que no 2024. E outro grupo son 222 millóns, que son fondos xa non que se asignan a gandeiros e agricultores concretos, sino para políticas de mellora e promoción do desenvolvemento rural, remuda xeracional, modernización de explotacións, mantemento de certificados de calidade. Estos foron 222 millóns e son un 23% máis do que se adicou a estas finalidades no ano 2024. Por lo tanto, siguen sendo fondos fundamentais e por iso agora estamos facendo todo o posible como comunidade autónoma para o seu mantemento e simplificación, por certo, no período económico seguinte en Europa que se está decidindo agora mesmo neste ano 2026.